Tanto na creación dunha empresa como na xestión da mesma, un problema moi importante é como manexar toda a documentación que se xenera. A documentación pode ser moi variada, pode ser de tipo contable, pode ser de recursos humanos, pode ser documentación comercial relacionada coas compras e as vendas. En todo caso, vale, o normal é que as empresas, as pequenas e medianas empresas, encarguen este tipo de xestión documental a empresas externas, como poden ser xestorías ou asesorías. Aínda así, no caso de que a PEME decida levar por ela mesma toda a xestión dos documentos da empresa, pois existen unha serie de normas xerais, unha serie de normas básicas que son as que vamos ver a continuación. En primeiro lugar, vamos falar da documentación contable, a documentación contable que se genera. A práctica habitual, tanto nas PEMEs como incluso en empresas máis grandes, é a compra e adquisición dun programa para levar a contabilidade da empresa. En todo caso, un programa de contabilidade non é en si mesmo un sistema de información contable, non é un sistema de información para toda a contabilidade que se xenera na empresa. O primeiro que temos que saber, en todo caso, é que é a contabilidade. A contabilidade, como o seu nome indica, son as contas, o que indica cales son os movimentos que teñen repercusión económica, son aquelas anotacións que indican os movimentos que teñen repercusión económica na actividade común da empresa ou en calquera actividade que realiza a empresa en todo caso. Entón, un sistema de información contable require algo máis que ter un programa informático. Require, pois, por exemplo, facer unha especie de planificación de como vamos levar a documentación contable. E isto pode facerse pois nunha serie de pasos. En primeiro lugar, temos que ter en conta cal é a actividade que realiza a empresa, porque dependendo da actividade, a información contable necesaria, a documentación que se vai xenerar vai ser diferente. En segundo lugar, habería que analizar as operacións que vai a realizar, e isto podese facer pois da seguinte maneira. Primeiro, identificación de todas as operacións diferenciadas que realiza a empresa habitualmente. En segundo lugar, definición de cada unha das operacións, é dicir, pois unha vez temos identificadas cales son as operacións normais, ver como se realizan habitualmente. En terceiro lugar, pois ver cales son os modelos contables para levar este tipo de operacións, posto que existe unha normativa, existen unhas leis contables, o Plan Xeral de Contabilidade, que imos ver logo, que nos indica pois cales son os modelos aplicables a determinado tipo de operacións. Entón, pois, isto hai no que ter en conta. En cuarto lugar, as normas de valoración, é dicir, que valor lle temos que dar as cousas cando facemos a contabilidade, e o momento, que se chama devengo tamén, o momento en que se realiza cada operación dende o punto de vista da contabilidade. Os departamentos que interveñen, é dicir, as partes da empresa que interveñen en realizar este tipo de operacións, os procesos administrativos que se levan a cabo, é dicir, unha lista de quen ten que realizar que para facer a contabilidade da empresa, e, como dixemos antes, pois algo fundamental, que é unha recopilación da normativa legal aplicable, algo que xa tivemos que ter en conta a hora de ver cales son os modelos contables, cales son as normas de valoración. Vale, despois de analizar as operacións máis habituais que realiza a empresa, despois temos que analizar a información que se desexa obter. Se queremos obter toda a información ou somente é unha parte. E cando queremos que estea disponible, posto que hai diferentes momentos en que pode ser relevante ter esta información contable, pois o mellor hai unha obrigación legal, hai unha obriga legal que vamos ver logo, non? Que bueno, temos que ter unha serie de contas ao final de cada ano, pero, claro, pode ser que para a xestión da empresa pois necesitemos noutro momento determinado do tempo esta información contable. Entón, pois, isto é fundamental sabelo. E, por último, como temos que implementar este sistema, como hai que implementar este sistema de información contable. Trátase de elisir como imos representar a información, quen se vai encargar de usar o sistema e que aplicación pois vamos a utilizar. Chegados a este punto, pois unha pregunta básica é, bueno, cal é esta documentación contable? Pois as empresas de nova creación de entrada, un aspecto que a nos interesa fundamentalmente, deberán presentar o que é un resumo de todas aqueles investimentos que fan no momento inicial e de onde procede o diñeiro para facer estes investimentos, é dicir, cal é o seu financiamento. Este listaxe chamase pois balance inicial da empresa.
como dixemos, pois diferencia por un lado os activos, que son aquelas cousas, aqueles investimentos que vai ter a empresa, e os pasivos, é dicir, de onde sae o diñeiro. Haberá que facelo periódicamente e ao final de cada exercicio económico hai no que presentar tamén este balance como unha especie de fotografía da situación patrimonial, é dicir, dos activos e dos pasivos que ten a empresa nun momento determinado. Xunto co balance, é obrigatorio, a final de cada ano, presentar tamén unha conta de resultados. Unha conta de resultados é unha explicación detallada de cales foron os beneficios ou perdas da empresa nese exercicio económico e por que se produciron, é dicir, de onde veñen os beneficios ou de onde veñen as perdas. Hai un xeito obligatorio de facelo, é unha conta que hai que presentar anualmente, igual que o balance de situación final. Tamén hai que levar un rexistro de todas as operacións económicas que fai a empresa. Isto chamase libro diario. Todas estas contas fanse, como dixemos antes, seguindo unha normativa legal que basicamente está constituída polo Plan Xeral de Contabilidade, que é unha norma emitida polo Estado español onde se establece pois como se ten que realizar a contabilidade da empresa, a contabilidade oficial, a contabilidade que hai que presentar. Non hai que esquecerse tampouco de que hai que presentar a documentación relativa aos diferentes impostos que vai ter que ir liquidando a empresa durante o exercicio económico. E todo isto con respecto á información contable. Despois temos tamén outro aspecto importante de documentación que se vai producir dentro da empresa, outra fonte de documentación que é o que é a información de recursos humanos. A información de recursos humanos son todos os documentos relacionados co persoal da empresa. E aí temos pois os contratos dos traballadores, temos as fichas do persoal cos seus datos, temos as nóminas do persoal, é dicir, os cobros que realizan que leva a cabo a empresa por o traballo que realizan os traballadores, é dicir, como se lles paga o soldo, eso é unha nómina. Os seguros sociais, que son documentos relativos ao pago que ten que facer a empresa na seguridade social, tanto por conta do traballador como por conta da propia empresa, algo que xa vimos no bloque anterior, en bloques anteriores, e documentos relativos á prevención de riscos laborais, que tamén os vimos xa. Pois todo isto, contratos, fichas dos traballadores, nóminas, documentos de seguridade social e documentos de prevención de riscos laborais son o núcleo do que pode haber na documentación relativa aos recursos humanos da empresa. Por outro lado, temos un terceiro aspecto fundamental na documentación que se produce dentro da empresa, que son os documentos relativos aos cobros, os cobramentos e os pagamentos, e fundamentalmente relacionados coa compravenda de mercancías da empresa. Durante a realización da actividade económica, a relación cos clientes e cos proveedores vai xerar este tipo de documentación, e entón aquí temos pois as facturas dos proveedores polas compras que realizamos, as facturas a clientes polas vendas que realizamos, tanto unhas como outras teñen que ir desglosado o que se compra ou que se vende, a quen, e tamén cale o importe, e tamén cales son os impostos, neste caso o IVE que se lles cobra ou que se nos cobra. Os pedidos que se realizaron a clientes e proveedores, que son documentos que indican pedidos que fai a empresa ou pedidos que lle fan de produtos. Os orzamentos, un orzamento non chega a ser un pedido, un orzamento é como unha petición de información relativa a canto me vai costar algo. Pois podemos pedir un orzamento nos aos proveedores ou nos poden pedir un orzamento a nosos clientes. Un albará é un documento que ten que ver co transporte das mercancías e que indica que as mercancías chegaron ao seu destino, e claro, temos albarás dos proveedores e albarás aos clientes. Documentos bancarios, de justificantes, por exemplo, listaxes de movementos, certificacións de saldos das contas, que teñen que ver con toda esta operación de compra-venda, con toda esta documentación mercantil. Os efectos comerciais, que son cheques, pagarés, letras de cambio e outros documentos polos que unha persoa se obriga a pagar a outra unha cantidade certa nun tempo determinado. E esa cantidade normalmente, pois, como un efecto comercial, está relacionada cunha compra-venda de produtos. Ben, e todo isto pode generar tamén é un volume importante da documentación que se produce na empresa. Entón, todos estes documentos contables, documentos de recursos humanos, documentos relativos a operacións comerciais e calquera outra documentación, hai na que arquivar.
O arquivo físico xa non se leva, como sabedes. Normalmente pois realízanse arquivos en bases de datos que, bueno, de alguma maneira pois están físicamente en discos duros ou están incluso non físicamente, eses datos pois están na nube, están en internet, están, bueno, e isto é habitual a día de hoxe. Non obstante, hai moitos documentos con soporte en papel, como por exemplo os albarás, as facturas, que requiren tamén pois a súa digitalización ou ben a existencia dun arquivo físico. Os arquivos sexan do tipo que sexan físicos ou sexan simplemente arquivos de datos de datos informáticos pois en discos duros ou na nube, vale, necesitan cumplir dous requisitos fundamentais. O primeiro é que os documentos estean ben guardados, lóxicamente. De nada nos serve ter un arquivo que non garde ben os documentos. E por outro lado, pois, temos que ter a posibilidade de que non somente esa persoa que arquivou esa documentación, senón calquera outra, poida atopar a información que necesita con facilidade. Se o arquivo é físico, necesitamos ter espacio suficiente, lóxicamente, e en todo caso, cada tipo de elemento arquivado necesita un arquivador independente. Por exemplo, se temos 5 contas en 5 bancos diferentes, pois cada banco terá o seu arquivador correspondente. Únicamente en caso de que haxa pois documentación moi escasa relativa a un elemento determinado, podemos juntar varios arquivadores. Se alguén quere levar algún documento dun arquivo físico, o normal é entregarlle unha fotocopia. Agora ben, pode ser que necesite levarse o original por algún motivo, entón farase unha fotocopia, colocarase no lugar do original, xunto co momento en que se retira o original, o motivo polo que se retira o original é unha firma e os datos da persoa que se leva o original. Hai que rotular tamén os arquivadores, lóxicamente, de tal xeito que se vexan claramente. Que non haxa que buscar dentro dos arquivadores ou que non haxa que buscar de alguna maneira extraña, vale, cal é a rotulación dese arquivador para saber a que se adica, senón que podamos atopalo con facilidade. E logo, tanto nos arquivos físicos como os que son simplemente de datos, pois o que sucede é que normalmente os arquivos de cada ano retíranse dese arquivador, que é un arquivador temporal, e colócanse nun arquivador definitivo, nun arquivo definitivo, vale, abríndose outro arquivo temporal para o ano seguinte que este en vixencia. E isto é todo con relación á documentación que se produce na empresa. Calquera cousa, pois falámoslo en clase.